Bueno, primeiro, por suposto, graciñas a todos e a todos por estardes aquí. E, bueno, esperemos a acabar pronto ou non, depende como pasemos, pero quen quere ir de troula despois, pois, o entroido que poda ir. Bueno, imos comezar simplemente a vou ler o manifesto da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega deste ano, que se titula Errantes polo mundo. Ambos errantes polo mundo andamos, dixo a muller. Daquela, as xentes silenciadas, as que lle roubaran ata as palabras, recuperaron o alento. Fixérono de golpe, souberon de contado o que eran, o que somos. Transmatria errante nunha humanidade errante. Seres humanos que vagaron e vagan, que pularon e pulan, que morreron e morren na procura do pan e da liberdade. Logo, a muller aquela, desafiando leis masculinas, sentenciou: toda a terra é dos homes e das mulleres, toda a terra. Foi evidente, entón, que ela xa non precisaba apelidos. Sería sempre Rosalía, e había sinalar futuros e denunciar dores e injustizas, errantes polo mundo. A súa palabra inzou poderosa, precisa, contundente. Outra vez os vaivéns da fortuna para lonxe me arrastran, afirmou. Así que axiña entendemos que os camiños nos igualan e os tránsitos nos fan humanos. Sí, ambos errantes polo mundo andamos, elas e nós, ti e máis eu, nosoutres. Camiñamos, marchamos, fuximos, e no medio do desamparo, da dor da partida, do mundo deixado e do degoirado, Rosalía amosou o desconsolo de emigrar e o afliximento de ficar. Tamén nos aprendeu a ollar, a saber, a ser. Dende entón, a nosa voz foi sempre palabra de muller. No éxodo infinito, a nosa voz errante polo mundo. Velaquí tal vez o inaudito. Rosalía, unha daquelas que debían ser silenciadas pola forza, daquelas que pretenderan enmudecer tantos deuses e leis dun heteropatriarcado opresivo, ergueu a palabra libre e entregounola. Será por iso que habemos ser unha anomalía? Unha transmatria errante con voz de muller, unha nación errante que nos iguala no camiño coas desposuídes, ambas errantes polo mundo. Mais que é de Rosalía agora? Vivimos tempos duros, sen dó, nos que resorden discursos de odio e medo. De cotío vemos homes que acenan carraxes co seu dedo, berregan palabras de ferro, as vítimas son sinaladas polos verdugos. No entanto, nesta transmatria nosa conservamos armas lilas contra a desolación. Fabricounas unha muller con versos irredentos, vacinas contra a xenofobia que han formar parte do noso ADN, sermos errantes a impedir que a arañeira do odio medre no corazón. Grazas a Rosalía temos o sangue envenenado coa fouteza das que foxen, infectado con versos que denuncian e nos fan ser as outres. A miseria está negra en torno deles, ai, e adiante está o abismo, dixo. Sí, o abismo, cementerios no mar, refuxiadas, asasinadas, o silencio. Cremos por iso en identidades errantes, aquelas que elixamos nós. Ninguén a decidir o noso xénero nin os afectos. Ninguén nos ha retirar dereitos nin nos ha facer súbditas. Ninguén nos ha expulsar de ningures, porque Rosalía instalou en nós a insumisión de ser e un futuro para soñar. El serán os seus versos un andazo, insumisión na denuncia da violación e da violencia de xénero, que morden si acariñan, que cando miran queiman, que dan dores de raiva, que manchan e que afrentan. Insumisión contra o poder e o capital. Embargarános todo, que non teñen, esas xentes con ciencia, nin ten alma. Insumisión contra quen coloniza, contra quen explota. Déronlle fel por bebida, peniñas por alimento. É difícil imaginarnos en Rosalía, como é difícil alentar sen ar ou vivir sen auga. É difícil entendérmonos en nos saber errantes. Fagamos vivos os seus versos en cada persoa que foxe, en cada ser humano que chimpa un muro, que se bota ao mar, que decide o seu futuro e a súa identidade libremente. Levamos no sangue a valentía de quen camiña e grazas a Rosalía sabemos que as errantes tamén somos nós. Contra o medo e a intolerancia, errantes polo mundo e sempre libres. Daniela Soler.
Eran claros los días, risoña las mañáns, e era a tristeza súa negra como a orfandá. Iñase a mañeciña, tornaba coa serán, mais que fora ou viñera, ninguén llo ia esculcar. Tomou un día leve camiño do areal, como naide a esperaba, ela non tornou máis. Ao cabo dos 3 días, botou no fora mar, e ali, onde o corvo pousa, soia enterrada está. Sábeme a sal e a limón agre a túa negra sombra fuxidía, cando esvaece a tarde e te agocha astral a lúa minguante. Sábeme a sal e a limón agre, gran a gran, gota a gota, que pousan no seco verán que xa está lonxe. Sábeme a sal e a limón agre, e esperta o teu zume o meu padal atoldado polas nubes que se achegan. Van murchando os asubíos lentamente, mentres rebule o sol das mañás frías. Descalza, a miña sombra tamén fuxe tralo sal e limón agre da túa negra sombra, buscando tempo e luz, follas verdes, fontes, camiños, regatos, campas e cantares, futuros e ledicias. Busco en ti as túas cores, cores que me saquen do fastío doutro outono arrolado pola monotonía destas cordas que se bambean no baleiro. Busco en ti as túas cores, Rosalía. Cada estrela o seu diamante, cada nube branca pruma, triste a lúa marcha diante. Diante marcha crasexando veigas, prados, montes, ríos, donde o día vai faltando. Falta o día e noite escura, baixa, baixa, pouco a pouco.
por montañas de verdura. De verdura e de follaxe, salpicada de fontiñas, baixo a sombra do ramaxe. Do ramaxe donde cantan paxariños piadores, que ca aurora se levantan, que ca noite se adormecen, para que canten os grilos, que ca sombras aparecen. Campanas de Bastavales, cando vos ollo tocar, mórrome de soidades. Cando vos ollo tocar, campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades e das entrañas me dollo. Dóllome de dor ferida que antes tiña vida inteira e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron os que de aló me trouxeron, os que de aló me roubaron. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños, hai uns toliños amores, que os amores xa fuxiron, as soidades viñeron, de pena me consumiron. Aló por a mañanciña subo en riba dos outeiros, liseiriña, liseiriña, como unha cabra liseira por oír das campaniñas a batalada primeira. A primeira da alborada que me traen os airiños, que me ver máis consolada, por me ver menos chorosa, nas súas alas me traen rebuldeira e queixumbrosa e retembrando por entre a verde espumosa, por entre o verde arborado, e pola verde pradeira por riba da veiga llana, rebuleiriña, rebuleiriña. Corre o vento, o río pasa, corren nubes, nubes corren, camiño da miña casa, meu abrigo, vanse todos, eu me quedo, sin compañas nin amigos.
Eu me quedo contemplando as laradas das casiñas porque quen vivo suspirando. Ven a noite, mollo o día, as campanas tocan lonxe, o tocar da Ave María, elas tocan pla que lece, eu non lezo que os salucos, eu as afogan dome, parece que por min ten que lezar. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol que te mostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si cantan, es ti quen cantas, si choran, es ti quen choras, e ese marmurio do río, e esa noite, e esa aurora. En todo estás e ti es todo. Para min e en min mesma moras, nin me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Campanas de Bastavales. Paseniño, vou pola tarde calada de Bastavales camiño do meu contento, e en tanto o sol non se esconde, nunha pedriña me sento, e sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando. Cal se deita, cal se esconde, mentras tanto corre a lúa, sin saberse para donde. Para donde vai tan soia, sin que aos tristes que a miramos nin nos fale, nin nos oia. Que se oíra e nos falara, moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle contara. Bello camiño de Ortoño no corazón da Maía, canta fondura de soños no teu cantar, Rosalía. Dame a luz do teu canto, Rosalía, na noite pecha deste maracedo, que vou cara teu reino e teño medo de que se apague a voz que a ti me guía. Quero esa túa clara melodía, onde afondei na dor, onde tan cedo convivin coa paisaxe, mudo e quedo tecendo soños de melancolía. E cando no sol por teña que ser, soños de min no límite do ceo, dese infinito mar onde caer. Quero cruzar contigo a noite fría, nin luz de faro, nin estrela quero. Quero a luz do teu canto, Rosalía, quero a luz do teu canto, Rosalía. Quero cruzar contigo a noite fría, nin luz de faro, nin estrela quero. Quero a luz do teu canto, Rosalía, quero a luz do teu canto, Rosalía.
Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos. Cando van, van como as rosas. Cando ven, ven como a negros. Cando foi, iba sorrindo. Cando eu, viña morrendo. A lociña dos meus ollos o amantiño do meu peito. Aquel máis ca neve branco, aquel de dosuras cheio, aquel por quen eu vivía e que sin quen vivir non quero. Foi a Castilla por pan e saramagos lle deron. Deronlle fel por bebida, peniñas por alimento. Deronlle, en fin, canto amargo ten a vida no seu seo. Castellanos, castellanos, tendes corazón de ferro. Ai, no meu corazonciño xa non podo haber contento, que está de dolor ferido, que está de loito cuberto. Morreu aquel que eu quería, para min non hai consuelo. Solo hai para min, Castilla, amar a lei que che teño. Permita Dios, castellanos, castellanos que aborrezo, que antes que os galegos morran que ir a pedirvos sustentos. Pois tan mal corazón tendes, secos fillos do deserto, que se amargo pan vos ganan, dadeslle envolto en veneno. Este é unha pequena parte do poema Cantares Galegos. Aló van, malocadiños, todos de esperanzas cheios, e volven, ai, sin ventura, con un caudal de despresos. Van probes e tornan probes, van sans e tornan enfermos, que aunque eles son como rosas, tratádelos como negros. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofa. Cando imagino que es ida, no mesmo sol te me amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si cantan, es ti que encantas, si choran, es ti que choras, e es o marmurio do río, e es a noite e es a aurora. En todo estás e ti es todo, para min e en min mesma moras, nin me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, morrome de soidade. Cando vos oio tocar campaniñas, campaniñas, cando vos oio tocar campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Vinte canta, amigo. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades. E das entrañas me doio. Doio-me de dor ferida que antes tiña a vida inteira. Doio-me de dor ferida que antes tiña a vida inteira, e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron os que dalo me trouxeron. Solo media me deixaron os que dalo me trouxeron. Os que dalo me roubaron. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños, uns toliños amores. Os amores se fuxiron e as soidades viñeron. Os amores se fuxiron e as soidades viñeron, e de pena me consumiron. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, morrome de soidade.
Unha vez tiven un cravo cravado no corazón, e eu non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou que un día e noite sin cesar choraba, cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo podedes, pedinlle unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E deume Dios e arranqueino, mas que pensará? Despois xa non sentín máis tormentos, nin soupen que era o dolor. Soupen só que non sei que me faltaba en donde o cravo faltou, e seica tiven soidades daquela pena bon Dios. Este barro mortal que envolveu o espírito, quen o entenderá, Señor? De balde, cando me poñan o hábito, si é que o levo, cando me metan na caixa, si é que a teño, cando o responso me canten, se hai con que pagarlle os cregos, e cando dentro da cova, que aínda me leve San Pedro, se só pensalo non río, cunha risa dos deños, que enterrar han de enterrarme, aunque non lles den diñeiro. Un repoludo gaiteiro de pano se dan vestido, como un príncipe cumprido, cariñoso e falangueiro. Entre os mozos o primeiro, e nas ciudades sin par, tiña costume en cantar aló pola mañanciña, con esta miña gaitiña as nenas se iden ganar. Sempre pola vila entraba con aquel de señorío, sempre con ponxante brío, co tambor se acompasaba. E se na gaita sopraba, era tan doce soprar, que ben fixera encantar aló pola mañanciña, con esta miña gaitiña as nenas se iden ganar. Todas por el reloucaban, todas por el se morrían, se o tiñan cerca sorrían, se o tiñan lonxe choraban. Mal pecado, non coidaban que aquel seu frolear tiña costume en cantar aló pola mañanciña, con esta miña gaitiña as nenas se iden gañar. San Antonio bendito, dádeme un home, aunque me mate, aunque me esfole. Meu santo San Antonio, daime un homiño, aunque o tamaño teña dun grande millo. Daimo, meu santo, aunque os pés teña coxos, mancos os brazos. Unha muller sin home, santo bendito, e corpiño sin alma, festa sin trigo. Pau viradoiro, que onda queira que vaia, troncho que troncho. Mais eu entendo un homiño, Virxe do Carme, non hai mundo que chegue para un folgarse. Que zambo ou trenco, sempre bo ter un home para un remedio. Eu sei dun que cobiza, causa miralo, lanzaliño de corpo, roxo e encarnado.
carniñas de manteiga e palabras tan doces cal mentireiras. Por el peno de día, de noite peno, pensando nos seus ollos color de ceo, mais el, xa doito, de amoriño se entende de casar pouco. Facé, meu San Antonio, que onde a min veña para casar comigo, nena solteira, que levo en dote unha culler de ferro, 4 de boxe, un irmanciño novo que xa ten dentes, unha vaquiña bella que non dá leite. Ai, meu santiño, facé que tal suceda calvo lo pido. San Antonio bendito, dademe un home, aunque me mate, aunque me esfole, que zambo ou trenco sempre vou ter un home para un remedio. Fun un domingo, fun pola tarde, co sol que baixa tras dos pinares, cas nubes brancas, sombra dos ánxeles, cas palomiñas que as alas baten, cun batido manso e suave, atravesando vagos celaxes, mundos extraños que en raios parten, ricos tesouros de ouro e diamante. Pasín os montes, montes e valles, pasín llanuras e soledades, pasín os regos, pasín os mares, con pés enxoitos e sin cansarme. Colleu unha noite, noite brillante, cunha luniña feitas de xaspes, e fun con ela, camiño adiante, cas estreliñas para guiarme, que aquel camiño solo elas saben. Pousouse algunha vez nos nosos ollos a pureza das cousas verdadeiras, e temo a certeza de que hai auga, auga limpa de fontes e regueiros, mal que ben cantou a nosa voz, mal que ben cantou a nosa voz. Resistimos, amigas, trevos, furacáns, los trevos e tronos. Non venceremos, non venceremos. E a pesar da tristura e do desencanto, fomos e somos fieis a un só amor, o desta matria inconsecuente cega que anda a suicidarnos e a suicidarnos, sí. Resistimos, amiga, non venceremos, non. E a pesar da tristura, fomos e somos fieis, fieis, fieis a un só amor, fieis a un só amor. Resistimos, amiga, non venceremos, non venceremos. Cuqueiro, madrugo me cantareiro, cantareiro e madrugo, madrugo me cantareiro, cantareiro e madrugo. Hoxe pola carballeira o vello cuco se oiu, hoxe pola carballeira o vello cuco se oiu, o nace la primavera entre o marzo e o abril, o nace la primavera entre o marzo e o abril. Cuco, cuco, cuqueiro, madrugo que cantareiro, cantareiro e madrugo, madrugo que cantareiro, cantareiro.
vecediño, o cuco canta cucú. Polas mañas vecediño, o cuco canta cucú. Como teño por veciño, eu trato cuco de tú. Como teño por veciño, eu trato cuco de tú. Vello cuco cuco é moito máis que un cará. O vello cuco cuco é moito máis que un cará. O cuco non me capou e nunca me capará. O cuco non me capou e nunca me capará. Cuco cuco cuqueiro, cuco cuco cuco. Cuco cuco cuqueiro, cuco cuco cuco. Madrugo me cantareiro, cantareiro e madrugo. Madrugo me cantareiro, cantareiro e madrugo. Cuco cuco cuqueiro, cuco cuco cuco. Cuco cuco cuqueiro, cuco cuco cuco. Madrugo me cantareiro, cantareiro e madrugo. Madrugo me cantareiro, cantareiro e madrugo. Moitas graciñas, ata sempre. Feliz día de Rosalía.